Saludos, bienvenidos. Nuevo varapalo a las pretensiones urbanísticas del alcalde Gonzalo Pérez Jácome. La Xunta acaba de emitir un informe desfavorable al documento del PXOM por la cantidad de errores encontrados. Unións Agrarias alerta del número de afectados que se quedan fuera de las ayudas por la enfermedad hemorrágica epizootica y, por supuesto, en titulares, la actualidad del rally de Ourense, que comenzaba ayer por la noche. Comienza aquí nuestro informativo. A Xunta vén de enviar ao Concello un informe de carácter desfavorable polos erros atopados no documento do PXOM. A Dirección Xeral de Urbanismo acaba de emitir informe desfavorable polos erros atopados no documento do PXOM remitido polo Concello. Erros tan incomprensibles como que o documento presenta datos de hai máis de 15 anos. A meirande parte das eivas sinaladas no informe da Dirección Xeral de Urbanismo parten da falla de actualización dos datos considerados nos cálculos do PXOM, que datan de máis de 15 anos atrás. En concreto, son datos relativos ao número de habitantes, ao número de vivendas existentes e á proporción de vivendas baleiras, a existencia ou carencia de acceso rodado público ás parcelas, a existencia ou carencia de redes de servizos urbanísticos de abastecemento de auga potable, de saneamento, de fecais ou pluviais, de alumeado público, etc. Datos que variaron notoriamente nestes últimos anos e das que legalmente dependen directamente as posibilidades que ten o Plan Xeral para prever o crecemento tanto residencial como empresarial, datos que a lei exixe a xustificar pormenorizadamente. O informe técnico sinala, entre outras cuestións, a necesidade de que a administración local actualice eses datos informativos considerados no PXOM, relativo a habitantes, número de vivendas, redes de servizo, que variaron nos últimos anos e dos que depende directamente a exixida xustificación das previsións de crecemento residencial e empresarial. Aparecen uns datos na memoria informativa, outros na memoria xustificativa, outros na normativa, outros nos planos do propio PXOM, no estudo económico-financieiro, de forma tal que sen coñecer os cálculos pormenorizados destes desenvolvementos previstos, non pode comprobarse que é precisamente esa tutela de legalidade da Xunta que os sistemas xerais tanto de zonas verdes como de equipamentos cumpren cos requisitos mínimos exixidos. Sobre esa falta de actualización de datos xa existe un informe do interventor municipal que o advertía. Por outra parte, o informe da Xunta tamén asegura que hai varios erros relacionados con infraestructuras e patrimonio cultural que xa foran remitidos ao Concello no seu momento e que non se correxiron. O informe sinala tamén que se precisan acometer as adaptacións derivadas das modificacións lexislativas en urbanismo, patrimonio cultural, paisaxe ou infraestructuras e xustificar máis ao detalle os parámetros urbanísticos de edificabilidade existente e proposta, aproveitamento urbanístico, número de vivendas existentes e previstas, así como a consolidación edificatoria dos núcleos rurais. Con respecto ás zonas verdes que contempla o PXOM, tamén hai varias eivas. Un exemplo está nas beiras do Miño. Cando a lei exixe que as zonas verdes podan ser utilizadas en todo momento pola cidadanía. Entón, non vale dicir, non, agora teñen moito ancho, bueno, podemos ir aí, todos os que estamos aquí do ganchete, atrancar tal. Non, no se parte dese parque lineal está dentro da liña de fluxo preferente ou inundable, o plan está ben que o defina como zona verde, pero non pode ser computado a efectos dos mínimos. A lei exixe que haxa un mínimo, entón dicimos, oia, acredite que fora da inundabilidade do Miño e do fluxo preferente ten superficie suficiente para o disfrute. É que é como se se fixera un acto de fe. Aí hai tanta superficie e cumple. Non, oiga, acredite cun plano, cuns desglose e diga aquí hai tanto, isto é a maiores do estándar, esto si cumple. A Xunta lembra que o PXOM é unha ferramenta fundamental para garantir o desenvolvemento sostible e ordenado, tanto residencial como empresarial e industrial, e confía en que o Concello poida remitir o novo documento emendado coa maior axilidade. 6 meses de media en lograr un empleo al salir del campus de Ourense. Los graduados en enfermería son los primeros en obtener un contrato. Tardan menos de un mes. Los graduados en el campus de Ourense tardan una media de 6 meses en encontrar trabajo. Así lo refleja el estudio más reciente realizado por el Observatorio de Personas Tituladas de la institución. Las más de 800 encuestas realizadas a egresados procedentes de los 3 campus que finalizaron sus estudios en el curso 2020-2021 arrojan que la tasa de empleo es más alta entre los graduados en ramas de ciencias de la salud del 91,2% y tecnológicas el 90,0% que en artes y humanidades o jurídico-social. El estudio precisa que son precisamente los titulados en enfermería los que tardan menos tiempo en conseguir un contrato, que lo firman en menos de un mes tras finalizar sus estudios. Les siguen los graduados en ingeniería informática, que tardan un mes, aunque es cierto que las empresas ya reclaman a muchos estudiantes de este grado, incluso antes de poner fin a su formación. El tercer lugar lo ocupa Derecho, con una media de 2,44 meses. En el caso de Ingeniería Aeroespacial, la titulación con más demanda de la Universidad de Vigo, sus graduados tardan de media 5,67 meses en lograr un empleo. Entre los grados que tardan más hasta que les ofrezcan un contrato están los de Ciencia y Tecnología de los Alimentos y Geografía e Historia. En cuanto al régimen de trabajo, la gran mayoría, el 97%, lo hace por cuenta ajena, siendo residual el autoempleo. El 12,2% de graduados en el curso 2021 seguía estudiando 2 años después de obtener el título. El 9,6% lo hacía a tiempo completo y el 2,6% compaginaba los estudios con un empleo. Por su parte, el 12,1% se encontraba preparando oposiciones cuando respondió a la encuesta. Otro de los datos relevantes del estudio sobre los egresados de la U Vigo es que la tasa de ocupación es directamente proporcional al nivel de estudios, 95,5% para los doctorados y 76,7% para quien cuenta con un máster. La provincia será la única que no se verá afectada por el cierre de camas hospitalarias durante este verano. El Servicio Galego de Saúde cerrará este verano el 8,3% de las camas de sus hospitales, un porcentaje inferior al año pasado, cuando se aplicó esta medida. El Sergas recuerda que la única área sanitaria que no se verá afectada por esta medida será la de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. Se trata de una de las medidas que toma el Sergas de manera anual dentro de su planificación de verano, atendiendo a factores como los menores índices de ocupación hospitalaria en estas fechas, por la reducción estacional tanto de patologías como de los ingresos, según los datos recogidos. Pese a esta planificación, los hospitales de la provincia de Ourense serán los únicos que no cerrarán ninguna cama, como ya hicieron el año pasado, señala el Sergas. En 2024, la ocupación media fue del 95%, la más alta de toda Galicia. En el lado contrario se encuentra el área de Lugo, a Mariña, Monforte de Lemos, siendo la que más camas cerrará, seguida del área sanitaria de Pontevedra o Salnés y el área de Ferrol. Hacienda multará transferencias entre familiares que superen los 3.000 euros. La agencia tributaria está cada vez más pendiente de la vigilancia sobre las transferencias entre particulares, en especial entre las que tienen lugar entre familiares. Ante esta situación se ha hecho público que Hacienda multará a quienes superen una determinada cantidad de dinero. Esta medida trata de buscar un refuerzo del control sobre las posibles donaciones encubiertas y así prevenir fraudes fiscales. Por esta razón, todo aquel que envíe o reciba dinero de padres, abuelos u otros familiares debe conocer los nuevos límites. La imposición de estos límites conlleva la necesidad de saber que las entidades bancarias tienen la obligatoriedad de informar de forma automática a la agencia tributaria acerca de cualquier transferencia de dinero superior a los 3.000 euros. A partir de esta cantidad, aunque el dinero recibido provenga de un familiar, la Administración puede pedir un documento que justifique el origen y destino del ingreso. También podrá solicitar aclaraciones acerca del uso de ese dinero, previniendo un posible fraude. Asimismo, si la transferencia supera los 6.000 euros, los implicados tendrán que lidiar con unos mecanismos de control más severos. En este caso, la agencia tributaria puede considerar que se trata de una donación encubierta, con lo que ello puede conllevar. Si Hacienda considera que es una donación encubierta, exigirá al receptor del dinero que tribute por el impuesto de donaciones, cuya cuantía dependerá tanto de la comunidad autónoma de residencia como del grado de parentesco entre donante y donatario. Unións Agrarias alerta do número de afectados que quedan fóra das axudas pola enfermidade hemorráxica epizootica. Unións Agrarias alerta do elevado número de afectados pola enfermidade hemorráxica epizootica que en primeira instancia teñen quedado fóra das axudas da Xunta para compensar os danos provocados por esta doenza. A organización fai un chamamento para que a Administración autonómica se faga cargo dunha situación derivada en moitos casos da falla de información á hora de realizar as solicitudes e ponse a disposición dos afectados para axudarlles a tramitar os recursos que lles permitan acceder a esas axudas. Son moitos os gandeiros e gandeiras que, a pesar de ter lidiado nos últimos meses cos casos desta enfermidade nas súas explotacións, non aparecen no listado de beneficiarios de subvencións que vén de publicar o DOGA. Desde o sindicato din que esta situación prodúcese debido ás informacións contraditorias e á confusión que nun primeiro momento se produciu en relación aos requisitos e trámites a cumprimentar para beneficiarse das achegas. Así as cousas, Unións Agrarias realiza unha chamada de alerta para que a situación non lle pase desapercibida á Xunta de Galicia. Consideran imprescindible que realicen unha revisión exhaustiva dos beneficiarios. Deputación de Ourense e Imserso únense para o termalismo sanitario. A Administración provincial aprobará un programa experimental centrado nunha patoloxía concreta. O Imserso vaise incorporar ao grupo de traballo de termalismo sanitario, equipo multidisciplinar liderado pola institución provincial. O Imserso incorporarase no grupo de traballo de termalismo sanitario, un equipo multidisciplinar liderado pola Deputación de Ourense. A institución provincial está en disposición de poñer en marcha de forma experimental o primeiro programa focalizado nunha patoloxía concreta. A proposta vaise presentar ao longo deste mes coas técnicas termais que incluiría a súa duración e o sistema de avaliación de resultados do mesmo. En función destes elementos, a Administración provincial aprobará un programa experimental piloto coa correspondente axuda pública e as datas da súa posta en marcha. O Imserso interesouse polos programas pioneiros da Deputación de Termalismo contra a soidade non desexada e contra o DCL, deterioración cognitiva leve, e tamén pola iniciativa de termalismo posta en marcha o pasado mes de marzo dirixida a persoas maiores que sufriron a dana no municipio valenciano de Massanassa. A entidade adscrita ao Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030 comprometeu tamén a súa presenza na Asamblea Anual das Vilas Termais, que este ano se celebrará en outubro na provincia de Salamanca, no concello de Vega de Tirados, e alí avaliar os pasos dados ata ese momento polo grupo de traballo da Deputación. As vilas termais comprometéronse asemesmo a participar no Congreso Mundial de Cidades Amigables coas persoas maiores, xa que recentemente dábase a coñecer en Suíza que este evento vaise celebrar en España no ano 2026. A edición número 63 da Festa do Pulpo de Carballiño estará dedicada á súa vila irmán en Italia, 90 Padovana. O Concello amplía este ano a programación a case 20 días nos que haberá concertos, actividades culturais e gastronómicas, ademais das citas habituais, como a elaboración da tapa máis grande do mundo ou o concurso de camisetas de peñas. A Festa do Pulpo do Carballiño quenta motores para a súa edición número 63, a terceira co recoñecemento de interese turístico internacional. Nesta ocasión, a celebración estará dedicada a 90 Padovana, a vila italiana irmanada co Carballiño desde o ano pasado. Esta localidade de pouco máis de 10.000 habitantes organiza unha festa anual arredor do cefalópodo, a Fiera del Folpo, na que tamén hai degustacións, concertos, actividades culturais e, por suposto, gastronómicas. Tras a visita da representación italiana á Festa do Pulpo de 2024 e a posterior viaxe da representación do Carballiño á Feira de 90 Padovana, a Vila do Arenteiro rende homenaxe nesta nova edición á súa localidade irmá. Trátase dunha aposta do goberno local por afianzar os lazos de colaboración e impulsar así a proxección internacional do Carballiño. A Festa do Pulpo de Carballiño é a romería gastronómica máis concorrida de Galicia e a segunda máis antiga despois da Festa da Lamprea de Arbo. Ademais, pode presumir de ser, xunto coa Festa do Cocido de Lalín, a única cita gastronómica co recoñecemento de interese turístico internacional. A organización da Festa do Pulpo amplía este ano a habitual programación dunha semana até casi 20 días nos que a poboación vai gozar de concertos e actividades culturais e gastronómicas, ademais de citas xa míticas como a elaboración da tapa máis grande do mundo ou o concurso de camisetas das peñas. A Casa de Galicia en Madrid acolle este venres a presentación oficial desta edición número 63. Con la ceremonia de salida ayer por la noche arrancaba la edición número 58 del Rally de Ourense, que esta mañana seguía con el shakedown y ahora mismo recorre las carreteras de la provincia. Aficionados y pilotos del Rally de Ourense se dieron cita en el Parque de San Lázaro para vivir una jornada de convivencia el jueves. Los pilotos firmaron autógrafos mientras que los amantes del rally aprovecharon para tomarse fotos con los protagonistas y darles ánimo. La gente se acercó al evento con la planilla de la región para obtener las firmas y tener un recuerdo para toda la vida. Después fue el momento de la presentación oficial ante los presentes llegados de toda la provincia, España y el extranjero. Así lo vivieron algunos protagonistas. Aquí las firmas, la salida ya la estoy esperando porque va a ser algo espectacular, algo no solo visto aquí, y la verdad que súper contento, ¿no?, de poder venir a Ourense después de 2 años y súper feliz y nada, que disfrutemos todos, disfrutemos nosotros, disfrutemos del público, que salga todo perfecto y va a ser un rally espectacular. Joan y Jordi hemos tenido unos muchos años en Suzuki increíbles como compañeros y ya no solo somos compañeros, ya no solo fuimos compañeros, fuimos amigos y una familia y seguimos siendo la familia Suzuki para siempre. Esto es lo que hay que hacer siempre al final, hace afición, así que aquí tenemos que estar todos antes de la ceremonia. Un rally de Ourense al que tú eres asiduo. ¿Qué se sienta al ver a toda esta afición rodeándote aquí en el Parque San Lázaro? Bueno, para mí es el rally de casa, lo digo siempre, ¿no? Ya tengo algo especial con Ourense, me encanta y todos los años intento estar. Alguno me lo he perdido, pero intento estar aquí siempre. Para mí, os lo repito, es mi rally de corazón de Galicia, sin duda. El pistoletazo de salida fue a las 10 de la noche en el parque cerrado situado en el entorno del Parque de San Lázaro. Y con el ruido de los motores nos vamos. Volvemos el lunes con más noticias Ourense. Recuerden que mañana y en directo pueden seguir toda la actualidad del rally.